familia, saben cal é o deporte de moda que arrasa nos gimnasios? Pois o boxeo. E nós estamos hoxe nun club de boxeo de Lugo. Emilio, compañeiro, que ten o boxeo que atrae a tanta xente? Contanos. Atrae ainda que teña que arredarme así para atrás, porque agora é con toda unha institución do boxeo lucense, do boxeo galego, do boxeo español. Temos aquí a Rocky, pero Rocky de Lugo. Rocky Álvarez. Non Rocky Balboa. Rocky Álvarez. Unha de película, este de verdade. Non, unha institución absoluta. Atención, que ten, que o que me di Susana, que ten, imos un pouco máis para lá, que ten o boxeo que a tanta xente está a atraer? Pois eu creo que agora a xente vai se desengañando que non é un deporte tan agresivo logo como dicía moita xente. O Que deporte é un deses estigmas que se dixo toda a vida. claro, isto está que acaban do rapaz femenino porque é deporte de golpear, soltar, un golpea máis que outro porque sempre hai un malo mellor que outro. Por exemplo, eles dous son vos representantes non deste deporte, pero ademais a nivel profesional. Son Borja o de azul e Cristian o de máis escuro. Quen son? Pois son dous rapaces que xa Trujillo sobre todo leva tempo, leva igual máis tempo que Borja, pero que xa está moi curtido Que neste. está curto. Próximamente Ai. teñen unhas peleas máis de amateur como agora a última que van facer a Gijón. Sí, se escoita, Susana. Pois que sigan peleando, que Están ben volvemos agora, protegidos. volvemos nun momento. E mentres quero que vexas, están moi ben protegidos. E quero que vexas, temos unha parella de rapaces loitando e temos tamén unha parella de rapaces. Aí está. É o Aquí que non é quería un ver. territorio exclusivamente masculino. A ver se pode pasar Marcos. A ver. Aquí, estamos con Josécho, que é o adestrador. Calla. Que está desfacendo? Pues estamos haciendo manoplas. Manoplas. Hola, como te... Ana, que xa me dicía, teño que marchar. Canto anaco levas a adestrar? Ui, é que vin as 6. A 6. Susana. Xa leva. Hora e pico adestrando aquí. E por aquí temos unha persoa que ela, por que, como chegaches ti aquí? Quen viñeron primeiro? Los niños. Os teus fillos, ela dixo, xa que teño que esperar no coche, empezo a darlle as manoplas. Veña, dalle aí, dalle aí. E agora? Dándolle esas manoplas. A E se facer falamos, boxeo. Susana. Agora está ela. Agora está ela. E se falamos, agora entro por aquí que vou pro ring. Atención, a primeira vez da miña vida. Pero vas pelexar. Atención, porque no ring, detrás destas mechas, sí, desta pel sintética, temos a primeira xuíza crono nacional, non si? Sí, Eh, sí. En que ano se foi iso, Alicia? No 2007. No 2007. E ti impartes xustiza ou tratas de facer? Trato de facelo porque a raíz de eso ainda saquei a licencia de delegada da Federación e de xuiz árbitro. Pois ala, arbitra que nós vemos te desde aquí a ver como é Na distancia. ese derradeiro peche desta pelexa, Susana. Atención, marcou o remate. Logo volvemos con outro asalto en directo. Hoxe boxeo aquí en Galicia Viva. Hoxe boxeo valquebrero, volveremos a Lugo, pero agora en Lugo. Emilio, compañeiro, nese club de boxeo de Lugo que hoxe visitamos, ti vesme a mí boxeando. Pero creo que suba a guardia, Trujillo, hai que bloquear e contestar. Igual. Mira, o que me faltaba era a mí, pero que estas directrices que se dan en pleno combate agora neste asalto con Rocky. Sí, segue Rocky, que ya estabas a decir. Que estamos aí encima, se non se despiste. Porque que este... Aí está. Ahí Está esa derecha reta. a esta rapaz, a Cristian, estaba preparado para un combate dentro de 15 días, Que non? dentro de 15 días é un combate moi importante. Hai que apretar. Cubano é o líder do Darío de Gijón. Veña, dalle aí, como di Susana, aprietalle un pouco que Vamos, isto vexo. vamos ese coche de izquierda. Venga, va. Más rápido, más Veña, rápido. máis rápido, vente por aquí, que quero que vexamos as novas xeracións tamén. Fixadevos por aquí, A ver. todo este abano que temos aquí, rapaces entre que idades? Chavales de 12 añitos ahí, de 14, Dalle duro. 14, Susana, atenta, y 16. Estos son siempre que no va a debutar. Este rapaz vai debutar agora, a ver se pedimos aquí. Mételle, oi, espera. Oh, como lle dá? Debuta xa en breve, ¿no? ¿Y cómo va? ¿Cómo vai a preparación? Muy bien, todo bien los sábado y domingo. Sí. Pues a la veña, dale caña, y esto es todo. Entregado o Todo, boxeo. mira, eu bótame para atrás por totalmente.
Lugo, ves que somos tan familia coa nai suiza que vimos antes, e esta imaxe que nos dá, que ademais de boa preparación para o fondo físico, temos futuro no boxeo de Lugo, non sei? Señor, como siga así, madre mía, os chavalitos, cuando tengan 14